Hola, buenas tardes. Primero agradecer a los grupos parlamentarios convocantes de esta comisión paralela. Bueno, primero agradecer a los grupos parlamentarios convocantes de esta comisión paralela a su invitación a participar en la misma. Son María Aurea Rodríguez Blanco, son pediatra en el Hospital Comarcal de Barbanza y llevo trabajando en este hospital desde 1998, o sea, llevo 20 años. Fui en 6 meses sustitución en pediatría en la zona de Ourense y los 4 años de residencia. En estos 20 años pues, viví muchos cambios a nivel organizativo en no Sergas, ¿no? El Hospital de Barbanza inicialmente era una fundación, entonces yo pasé por ese proceso de estatutarización de personal, de integración, posteriormente de integración de la fundación no que o Sergas. En los últimos años viví o que ha puesto en marcha las famosas EOCSIS, estructuras organizativas de gestión integrada. Un nombre muy bonito y que de integración no tengo nada. Probablemente otra comparecencia sería hablar aquí de lo que supone a EOCSI, pues uno podría hablar para atención primaria, anda que sé, lo que supone algo por arriba, o que supone para atención primaria, pero sí que sé lo que supone a EOCSI para hospitales comarcales, no solo para pediatría, sino para todos los que trabajamos allí y para toda la población asignada a esos hospitales, que vemos cómo cada vez tenemos menos equidad en no acceso al sistema. O que tengo claro que en estos 20 años hay algo que no mudó, y es que no hay pediatras. Viví no de residente, viví no cuando empecé a trabajar, y yo sigo viviendo ahora. Entonces, bueno, para hacernos, voy a presentar aquí solo, a mí me gustan muchos números, son de ciencias, y entonces solo quiero poner aquí dos números, así unos números que son muy, bueno, fáciles, que ya no falo de estos 20 años, pero de 2012 a 2017, subiráronse en Sergas 175 pediatras. En ese mismo en esos mismos años, ofertáronse 96 plazas MIR de pediatría en Sergas. Eso quiere decir que solo en esos 4 años desaparecieron 79 plazas de pediatría. Porque, bueno, todos sabemos, los que estamos dentro de esto, que a mayoría de las personas que decidimos hacer la especialidad en una comunidad autónoma, después vamos a seguir la misma comunidad autónoma. Hay gente que cambia, puedes optar por, bueno, me interesa hacer especialidad en un hospital grande o tal como el sistema MIR, pues no me da para hacerlo en la miña comunidad, pero la realidad es que en esos 4 años, pues a mayoría decidimos, ¿no? Pero entonces, si se subieran 175 y aquí salen 96, tenemos un problema, ¿no? Y como yo tengo, como os digo, esta mente de números, pues me costa entender cómo un sistema formativo tan numérico y pechado como noso, tenemos números clausos para acceder a la Facultad de Medicina. Tenemos un sistema MIR, no sé si todos que estáis aquí sabéis cómo funciona, no sé si todos tenéis información sobre sanidades. El sistema MIR es un sistema de formación de especialistas en el Estado español. Es un sistema que le va funcionando desde el año, creo que 78 o 77. ¿Vale? Entonces, hay un examen a nivel de todo el Estado, donde se ofertan números de plazas por especialidades y por hospitales, entonces se sabe y que después, dependiendo de la especialidad, vamos a estar 4 años o 5 años formándonos en esa especialidad. Entonces, o que empecemos a aumentar ahora, vamos a ver los resultados dentro de 4 o 5 años. Llegamos desde los 70 y pico, sabiendo cuántos especialistas de cada especialidad íbamos a tener en la próxima década. Tampoco creo que sea muy difícil saber cuánta gente se vaya a jubilar. También sabemos quién va a alcanzar los 65 años o entre 65 y 70. Hay una variable que probablemente el Instituto Nacional de Estadística nos puede decir cuántos de nosotros íbamos a morrer antes de jubilarnos. En definitiva, o cuántos podemos decidir un cambio radical de nuestra vida, abandonar a pediatría o decidir que nos íbamos a África. También estuvimos por allí. Pero bueno, es bastante fácil de saber. Sin embargo, después de 20 años, parece que es imposible planificar lo que está pasando. Pues bueno,
Ademais, é tan absurdo como en que en estes 20 anos, cando ti faz a residencia, cando ti te presentas o exame MIR, entón, despois, vas a elexir a especialidade, e un 6.3. Claro, se eres entre os 100 primeros, podes ter elexido por orden de un o 100 que plazas te interesan e malo será que non te chegue. Pero, claro, eu tampouco te metaba no... Era un 1.404. Ordenar 1.400 plazas é complicado. Te exposto, bueno, a ver que especialidade primeiro, que outra tal, se esta especialidade non chego, pues, bueno, vas a moverte da especialidade que máis te interesa, que hospitales te interesan máis, pero, bueno, decides un pouco ali, según o que consideras que te apetece máis, que tes máis vocación para iso, e moitas veces, bueno, a veces sales dicindo, non tiñe pensado isto antes, pero, bueno, unha vez que empezas e te metes no sistema, cando rematas, tes claro unha cousa, se fixetes ben ou non. Quero dicir, desde hai 20 anos, as mismas especialidades que teñen déficit son as mismas. Temos problemas en pediatría, temos problemas en radioloxía, temos problemas en anestesioloxía. E as mismas especialidades se van ao paro, consiguen un contrato liso que fai 20 anos. Especialidades que decimos nos pequenas, análisis clínicos, alergoloxía, reumatoloxía. Pois hai moita xente desas especialidades que opta a facer unha segunda especialidade. Xa somos adultos, temos 30 anos, e entón xa decidimos por unha cuestión práctica. Busco unha especialidade que me vai a dar de comer. Pero iso o levo vivindo 20 anos, entón eu non entendo esta falta de planificación. Sabemos que entón temos este problema, que é un déficit real, que non é só de Galicia, que é un déficit do Estado. Sabemos que non ten unha fácil solución, porque tamén non é só que decidamos... Desde a Consellería se pode propoñer aumentar o número de prazas ao Estado, o Estado pode aceptar ou non, pero tampouco é vamos a aumentar 30 prazas, porque os centros teñen que estar acreditados en formación, ou seja, teñen que ter unha serie de requisitos. Aparte, están acreditados para un número de pacientes, para un número de residentes. Pois, na miña época, en Ourense entrábamos 2, en Santiago 6 entrábades, non? E na Paz 15, unha cuestión de números de pacientes. Eu teño que ver máis ou menos as mismas enfermedades se me formo en Ourense que na Paz. Entón, se na Paz pode haber moita máis xente, porque hai moito máis xente. E dentro de Galicia, pois, en Ourense seremos menos que en Santiago. Entón, se queremos aumentar o número de prazas, non é... Ahora saco 20 máis. Pero, bueno, sí que creo que nestes 20 anos teríamos tempo de ir aumentando paulatinamente e de non ter este problema que estemos aquí agora. Que levamos 20 anos con él, pero agora parece que é máis eficiente, non? Porque agora realmente... Toda a xente que está na xestión da saúde recoñece que é un problema. E houve algún momento que non. De feito, entramos en contradicción, non? Cada vez hai menos nenos e cada vez hai máis falta de pediatras. De feito, cando non tens ni idea, pois dir, non pocas pediatría, fai seriatría. Non, te digo que estás con falta de pediatría. Entón, en esa situación, é un problema que temos aí que podemos paliar en moi poca medida intentando, o que decía ela, poñernos de acordo aquí e en Madrid sobre ir aumentando esas plazas paulatinamente, porque os requisitos non nos vai a dar para duplicar as plazas, sería ir aumentando a 4 anos vista. E probablemente non daríamos, porque se vos digo que en 4 anos temos este déficit de 79 plazas, non vamos a ser a 79 plazas novas de pediatría aquí. Eso xa sabemos que non. Nin poñendo a mellor das voluntades dende aquí e dende Madrid. Non vai ser posible. Do xa entramos en outra cousa. Imos competir entre comunidades. Imos facer atractivo. Imos facer que os que nos formamos aquí non queramos marchar. Que os galegos e as galegas que decidiron irse formar a outro hospital, porque a mellor querían un hospital máis grande, porque foi o que puderon coller, decidan despois de 4 anos se queren volver a terra e que incluso esa xente que nunca tuvo ningún vínculo con Galicia decide, pois mira, a situación en Galicia parece que está mellor, imos tirar pala. E iso que vos parece imposible de conseguir, eu coñezco, polo menos eu personalmente, a dúas persoas que tomaron esa decisión de virse a Galicia dende Madrid, sin ter ningún vínculo con Galicia, cando en Madrid se puso en marcha o pediatra de área. Iso que salió aquí en outubro e que se parou. Pois iso fixo, dúas persoas que eu coñezco vinieran de Madrid aquí. Supoño que con máis facilidade irían a Castilla-La Mancha, porque nos estamos un pouco longe de todo. Pero iso que supuso para Madrid, e en Madrid, nese momento pediatra de área. Que xente? Pois sí. Entón, teremos que facer algo diferente, teremos que facelo máis atractivo, non? Eu penso que unha das cousas é a estabilidade no traballo. E a estabilidade no traballo é que
dentro da sanidade e dentro da sanidade as médicas e os médicos somos, sobre todo, hospitalarios, somos os que temos os peores contratos, mes a mes, mes a mes, mes a mes, eternamente. Eso ten moitas implicacións. Se eu estou asinando mes a mes, non vos digo as implicacións cando decido ter un fillo, que andamos aí negociando, fallo un contrato de 6 meses para que lle coincide que estoy traballando cando lle toque a baixa maternal. Sí, está moi ben eso de que temos que, de que hai que apoiar que teñamos máis fillos, pero a realidade é que eu son delegada sindical no meu hospital e estas negociacións individual con nome e apellidos, que esta persona lle tens que esperar un contrato de 6 meses porque está de tantos meses embarazada e non a vas a deixar na rúa porque vai a parir, cando leva 4 anos firmando mes a mes en este hospital, eso sigue existindo. Vale? Entonces, para que nos, e despois xa non falemos dos contratos de garda. Os contratos de garda son os contratos nos que cobras por hora traballada a 20 horas a 20 euros se de presencia e a 10 se localizado, e eu no meu hospital teño visto xente con contrato de gardas en cirugía xeral localizadas. O sea, que está traballando por 10 euros a hora e hora traballada, entonces eso cando un acepta ese traballo é porque está na especialidade equivocada, que é unha especialidade así que non hai traballo. Vale? E iso existe. Entonces, para ver como está a situación e para facer como, porque ahora nos falan moito de que se está estabilizando, que nos ofertan moitas plazas nas OPEs, entón eu vou a sacar uns números tamén. No 2018, no concurso de traslados de pediatría de atención primaria, saliron 103 plazas. Eso quero decir que polo menos hai 103 plazas ocupadas por interinos, quero decir, recoñecidas como estables e non ocupadas por fixos, ¿no? Que poden e salen a na OPE que acaba de sair agora, 2018, que foi anunciada a bombo platillo como que era a mega OPE, 58, creo, ¿no? 58. Sacan a mitad, si queremos estabilizar, porque non sacan todas. Si queremos que a xente veña para aquí, porque non sacan todas. E xa digo que en atención primaria os contratos son a posibilidad de alcanzar unha entendidade moito antes que no hospital. ¿Vale? No hospital, vemos o que hai, non houve concurso de traslados no 2018, houve no 2017, e saliron 35 plazas. E ahora nesta OPE salen 27, entón podíamos dizer, bueno, no hospital realmente van a sacarlas todas. ¿No? Porque o que vos decía, a situación en primaria, en primaria, as plazas non ocupadas existen oficialmente. Sabedes que se hai un interino está orzamentado, se hai alguén que firma mes a mes non está orzamentada, non existe. Non salen os orzamentos anuales e ti podes estar firmando mes a mes 5 anos que ti non existes. Eso abunda moito máis no hospital. Entón, eu ontem fixe unha chamada a unha compañera de Santiago e digo, a ver, calculame, cantos pediatras pode haber agora no clínico, no CHUS, que podan estar firmando mes a mes, tal. Estamos así por arriba e chegamos a que dé sin problema. Claro, esas plazas ni salen a concurso de traslados, ni salen a OPE, ni salen en ningún lado. Esas plazas non existen. Entonces, de que estamos falando? Cando falamos de que estamos estabilizando. Si estamos estabilizando, estabilicemos todas esas plazas, porque esas plazas existen. Existen porque xente que leva moitos anos traballando. ¿No? Aparte da cuestión que vos decía antes da maternidade, se eu se rompo unha perna e me toca firmar pasado mañán, xa digo romper unha perna porque xa non vou a falar dunha enfermedade grave que me poda, porque digo romper unha perna é a típica enfermedade que me supón uns meses de non poder traballar, pero bueno, podo contar como unha anécdota dentro dos días, rompí unha perna en esquiar, pero claro, non teño dereito, se me acaba o contrato dentro dos días, anda que leve 5 anos traballando nese mismo sitio, ¿no? Nesa praza que teóricamente non existe. Pero es que económicamente supón unha cousa. O CPV, que son os objetivos anuales, que son un máximo de 8.884,8 euros, podemos cobrar. A mellor non cobras o 100%, cobras o 90 ou 80. Esta xente, aínda que os cobre, aínda que os cumpla, non os cobra, non ten dereito a eles. Entón, sistemáticamente, está cobrando casi 3.000 euros que o compañero de al lado, porque, como a súa plaza non existe, se está unha entidade, ten dereito a eles, pero se está nestes contratos.
con ovo como carreira profesional que se acaba de implantar, xa non digo extraordinaria, sino en ordinaria, que está en marcha, vale, que tamén oín a dicindo, bueno, este, vos van a aumentar moito o salario coa nova coa carreira, claro. Tamén para poder acceder o eres fixo interino. Toda esta xente non pode acceder nin a empezar a apuntarse para que empece a pasar o tempo. Pero realmente teñen unhas condicións de traballo precarias. Precarias. Tan precarias ou máis que no mundo privado, porque parece que no mundo público non. E máis, hai xente que te pode compensar irte a privada en canto a mellor condicións de traballo. Que a mellor non o faz por unha cuestión ideolóxica de que non queres ir. Pero a situación a mellor, se por así solo pensar racionalmente, deberías marchar. Vale. E agora, eu veño un pouco, tamén veño a nivel personal, bueno, eu levo 20 anos traballando nun hospital comarcal e en este que estou convencido sistema total hospital centrista, a parte do hospital centrista, é centralista. E a Oxi é o sumón do centralismo. Sempre digo que a Oxi é Santiago e Madrid e o Barbanza son as provincias. Como te decía antes, os de provincias somos os de Barbanza e os de atención primaria. E Santiago e Madrid. Entonces, en este hospital centrismo de hospital grande, donde está a alta tecnoloxía e é o único importante, o que eu digo, como planifican? Que pasa cos hospitales pequenos? Entonces vemos que en este reparto de prazas que salen a concurso de traslados, que salen nas OPEs, por exemplo, non sale ninguna praza nin concurso de traslados nin a OPE nos hospitales de Verín e o Barco. E vos pensáis, non? Pois unha cuestión de unha plantilla tan estable, xente que xa adaptou a estar ali, eu levo de entrar a Barbanza porque quero. E, bueno, están ali. Non é iso. É que no Barco, cando eu arrematín, que me fixen un recorrido por todos os hospitales a ver que había, pois chegué ao Barco e resulta que no Barco, que é un hospital comarcal, onde a población pediátrica é pequena, pois había dous pediatras no hospital, e había dous pediatras de atención primaria, e os catro estaban integrados, o sea, realmente as consultas de atención primaria estaban no hospital, e facían as guardias consultas. Como está o Barco? Ora, este Barco, hai unha persona, un pediatra, firmando mes a mes, que se pediu 20.000 veces que esa plaza se convertira en trinidad, e sigue sin ser en trinidad, e como esa persona non vai a cubrir 365 días o ano, 24 horas, pois a xente que está en Ourense ten que ir, van, se turnan para ir unha semana a máis de 100 kilómetros e xa vedes que o Barco non está na AP9, 100 kilómetros por carretera, o sea, que é unha distancia en tempo considerable a facer garda salir, porque o único que parece que interesa é que, bueno, teño que cubrir a cobertura da atención continuada do que é atención urxente, teño que cubrila e o resto me da igual. Porque me podes decir que continuidade asistencial hai aí. Xo quere decir que un neno diabético do Barco ten que moverse a dúas horas para controlar unha enfermedad crónica que podería ser controlada no hospital do Barco se hubiera un grupo de pediatras que non. Pero esa é a realidad. Non hai ningún interés desde o punto de momento que non salen nin a curso de traslados nin a OPE, nin siquera estabilizan a plaza da persona que está ali. Non é que ya teña que regalar a ele, é ofertala públicamente e, bueno, a ver se hai sorte e se presenta alguén máis que a ele. Pero, bueno, que pasa no Hospital de Verín? No Hospital de Verín xa é unha decisión moito máis antigua, porque xa non había prazas ali nin fai 20 anos cando eu fume. No Hospital de Verín hai partos, entón hai un pediatra que traballa na atención primaria, que está a punto de subilarse porque xa tuvo varias formas, e que cando hai un parto, hai o parto. Se é pola mañán, deixa a súa consulta de atención primaria e vai ali. Se por a tarde, pola noite, desa súa casa. 365. Son, bueno, esos son, deron con unha persona especial que lle está facendo eso. Porque eu, que empecé no Hospital de Barbanza, 3 meses eu sola, e estuve en 3 anos, 2 personas, vos digo, cando me reúno con meu compañero, digo, aguantábamos aquí, porque tínhamos 30 anos. Claro, isto está aguantando unha persona con 60 e pico. Pero no momento que esa persona se subile, que xa ten máis de 65 e se vai a subilar, como van a cubrir eso? ¿Quién vai a facer eso? Solo unha persoa para toda a zona de Verín que está e que ten que salir de atención primaria do centro. Hai un parto. Eso é atención, o que les chaman atención pediátrica no hospital de Verín.
Entonces, con esto, o que para min é importante que a equidade na atención non existe, o sea, aparte estou poñendo dous sitios, sobre todo Marco, Lonsano, que non é a mesma, eu fixen a residencia en Ourense, vale? E agora traballo no Barbanza, a maioría dos meus pacientes, se eu lles digo, volve mañán ou non sei que o hospital, non ten, están a 20 minutos, 3 minutos, 5 minutos. Tín moitos pacientes que eu mando para casa no hospital de Barbanza, non os podía mandar ao hospital de Ourense, porque eran pacientes que estaban a unha distancia importante de Ourense, que ao mellor non tiñan daquela transporte propio, que chegar era unha aventura. Unha aventura. Tiñas que intentar facer de todo posible ese mesmo día, ou non te podes marchar porque non te podes ir, e con estos signos de alarma volve. Non, con estos signos de alarma non podes volver. Pois isto é o que, como está establecido, non? É verdad que, aparte, os pediatras somos como toda a poboación galega. E que pasa coa poboación galega? Que se move todo no iso atlántico. Pois sempre vai a ser máis atractivo o iso atlántico. Pero, bueno, tendremos que facer que se xa atractivo, que teña unha serie de ventaxas, non estar en un determinado momento no iso atlántico, non? Debido a isto, pois, nos concursos de traslados decidiron que iban a favorecer a xente que, digamos, aceptaba estar no sistema en sitios onde ninguén quere estar. Cando eu era estudiante en terceiro de carreira, fun a Suecia e, bueno, estuve no norte de Suecia e me contaban como, o que, o sea, a xente que traballaba naquela zona cobraba o doble que traballaba en Estocolmo. Entón, bueno, pues, a mellor cando eres novo, dices, bueno, vou ali uns anos e tal. Pero, bueno, aquí o que nos ofertan a xente que traballa no Barco, en Verín, en Monforte, en Burela, en C. Sanlés e Barbanza decidiron que estábamos no iso atlántico, non éramos, non necesitábamos isto, 0,5 puntos por ano traballado aí. 0,5 puntos de 210 puntos totales que podemos ofertar. O sea, te ofrece que é o mesmo que tes por un mes traballado como personal fixo. Realmente non te está promocionando. Iso te pode servir en un caso dun empando de que estamos prácticamente iguales, senón realmente non se supón unha ventaxa. E xa digo, os Salnés e Barbanza quedamos fora, a pesar de moitas alegacións que presentamos no seu momento, e ora acaba de haber unha OPE. Tal foi a última plaza de pediatría que se colleu, a de Barbanza. Que non estou antes no Porto, pero eu antes Burela. E teño que deciros que a persona non se vai incorporar. Se vai pedir unha excedente e se vai ir a privar. Non se vai mover en onde está. Probablemente porque aprobamos a OPE demasiado tarde. Porque aprobamos cando xa temos unhas cargas familiares que non nos podemos mover, non? Entonces, non sei cal é a solución, pero que realmente temos que favorecer que vexamos como normalidade que cando rematamos os primeiros anos tenemos que estar en sitios máis lonsanos, despois algúns como a min xa nos adaptamos e non nos queremos marchar e outros decidirán marchar, non? Por exemplo, para que vos fagades unha idea, en Andalucía coa carreira profesional o que decidiron foi que para cambiar de grado necesitas 5 anos, se estás en un comarcal necesitas 3. Te promocionan en que realmente intentar facer atractivo. Que incluso facendo atractivo económicamente é complicado, ¿eh? Bueno, se por encima, ni te sacan a plaza, o sea, sigues firmando mes a mes. Vivir na miseria, vivo na miseria do medio de Santiago e non en o Barco, ¿no? Entón, eu resumindo, digo que hai que buscar unha forma de que isto mellore. Sí que creo que, por exemplo, que acaba de poñerse en marcha de que os concursos de traslado sean anuales, porque, claro, antes tamén caía unha cousa, eu collía unha plaza nun hospital comarcal e non me movía dali en 9 anos. E, porque non, os concursos de traslado eran cada... Si son anuales, é máis... De feito, era habitual que a xente renunciara a plaza. Non aprobo, espera, na siguiente vez si aprobo un sitio de traslado. Eso agora xa é máis raro. Pero temos que facer que eso, bueno, agora empezarán os concursos anuales. A ver, temos esperanza posto nas listas de contratación de facultativos do hospital, porque hasta agora, e as listas de contratación ainda non están funcionando, nos facultativas do hospital era o único que non había ninguna lista. O sea, para o que son os contratos eventuais, dependía do xefe de turno. E os xefes de turno se caracterizan por unha cousa. Memoria crisis. Si ti te marchas do hospital 6 meses, nunca máis acordan de ti. Esa época acaba de...
Pues, o sistema, ti te resolves unha papeleta ao sistema que estar traballando en un sitio que necesita a poboación e que ti sabes que o sistema ten que cubrir ese sitio, porque non é xusto que... A equidade total nunca existe. Se eu teño un infarto no centro de Santiago, teño máis posibilidades de sobrevivir que se eu teño no medio bancario. Pero, bueno, é función, responsabilidade dos xestores do sistema que a equidade non sea esta, sea esta. ¿Vale? Hay una cuestión que a distancia que probablemente nunca vamos a tener una equidad de no acceso, pero no puede ser eso. Entonces, eu me marcho a un sitio y ¿cómo me pagan? Con una memoria PS2F que como sale válido dos años, sale nunca más. Es más, cuando 8 años después vuelvo con un concurso de traslado arreglado, me miran mal. Bueno, que lleva aquí toda vida, 3 años y 15 años más. A mí, ¿eso cómo funciona el sistema? El sistema tiene que romper eso de alguna forma. Que romper. Y esa parte sí que es gestión sanitaria, y esa parte sí que parece que se están dando pasos, pero hay que seguir avanzando en esa. Nada más, esto era un poco a mi exposición y proposición sobre el tema de los hospitales comunitarios.